Ola, alumnado de cuarto da ESO. Imos hoxe a continuar co tema de análise e mergullarnos no universo das funcións definidas a anacos. Unha función definida a anacos é unha función que cando a defino f de x igual, en vez de poñer unha fórmula, ten varias fórmulas. E diredes, vaya, pero entón iso non é unha función, porque que miro aquí, aquí ou aquí para cada valor de x? Bueno, pois si é unha función porque cada fórmula é nun anaco de eixe x. Entón, é como se eu percorrese o eixe x desde menos infinito ata máis infinito, vou percorrendo o eixe x e vaiseme dibuixando diferentes funcións. No primeiro tramo, e os tramos sempre se escriben nas funcións definidas a anacos, aquí explicando cales son os valores de x de cada anaco, e sempre se poñen de esquerda a dereita percorrendo o eixe x, o sea, de valores menores camiñando ata os valores maiores. Fixadevos, os anacos serían estes aquí. Primeiro anaco, se x é menor que 0. Así que se quero pintar o meu primeiro anaco, son os valores de x menores que 0. Serían estes valores aquí todos. Valores de x menores que 0. De acordo? Valores de x menores que 0. Despois, segundo anaco, se x está entre 0 e 4. Se x está entre 0 e 4. Vale, este anaco sería o segundo anaco. E despois viría o terceiro anaco, se x é maior que 4. Vale, o segundo anaco vou a pintar en vermello. E diredes, pero este está pintando no eixe x, pero a función non vai pegada ao eixe x. Non. Pero que temos que pensar unha cousa, e impórtame moito que vexades isto así. Cando vos lo conto en clase vexo os ollos, e aquí non vos podo ver os ollos, pero espero que me esteades escoitando con atención. Impórtame moito que vexades unha función como aquela fórmula que a cada número x lle fai corresponder un f de x. Como a cada número x só lle fai corresponder un único f de x, eu, para percorrer unha función, podeme imaginar que son un personaxiño, unha persoiña que vai aquí camiñando polo eixe x, vedesme aí, estou aí eu pequeniño, camiñando polo eixe x e mirando unha función que se me construe. Pois ben, se queredes ver así o meu paseo desde menos infinito, camiñando por aquí, hasta máis infinito, aí vou camiñando, vedesme por aí polo máis infinito, pois o meu paseo camiñando por aquí, mentres eu vou paseando, vaiseme debuxando a miña función f de x. Entón, o meu paseo tería tres tramos perfectamente diferenciados. O primeiro tramo, se x é menor que 0, correspondería con este tramo, donde a min se me dibuxa esta fórmula. E que é esta fórmula? Esta fórmula é unha recta, por que? Porque ten a forma m por x máis n, é unha recta con pendente 1, porque o número que acompaña x é 1, polo tanto é unha recta crecente, de pendente 1 e que corta o eixe y no 3. Efectivamente, esta recta. Pois vaiseme dibuixando no meu tramo de paseo, se x é menor que 0. En canto eu piso o x igual a 0, desaparece esta recta e aparece outra cousa. Aparece unha parábola. Sei perfectamente, vou a pintar isto en vermello, este tramo vamos a facer como tramo vermello, vale? Sei perfectamente que isto daqui, esta fórmula do meu segundo anaco, é unha parábola alegre, verdad? Número que acompaña x cuadrado é un 1, polo tanto, positivo, alegre. 3, isto quere dicir que corta o x no 3, e a parábola só se dibuixa entre os valores de x 0 a 4, vale? Fixadevos que aquí se dá o caso de que o vértice da parábola, que era menos b partido por 2a, polo tanto, 4 dividido entre 2 que dá 2, o vértice da parábola está dentro do tramo, pero non tiña por que estar. O vértice da parábola, neste caso, está no tramo, pero puidera ser que neste tramo, se a parábola tuvera o vértice por aquí, neste tramo só houbera un cacho de parábola, digamos, sen vértice, por suposto. Vale? Pero bueno, en todo caso, eu, se me dan para dibuixar unha parábola, podo ver onde ten o vértice, ver se está no tramo ou non, e podo ver, desa maneira, se sei se é triste ou alegre, sei como se vai comportar a parábola no trozo no que eu teño que dibuixar, aínda que non teño o vértice neste trozo. Bueno, por último, o anaco último, para os maiores que 4, sería cando eu piso o 4. Fixadevos, cando eu piso o 4, aínda estou na parábola, pero en canto dou un leve paso despois do 4, 4,0001, xa non é unha parábola, xa é isto daqui. E isto daqui que é?
Pois como ben vedes, é unha recta, porque ten a forma de mx máis n, aparte como m é negativo, a recta baixa, e N5. N5 quere dicir que esta recta cortaría o eixe x no 5. Pero que pasa? Que esta recta non está dibuixada cando x vale 0. Esta recta só se dibuixa para x maiores que 4. Fixadevos a recta. Fixadevos nesta recta. Esta recta, claro, se a prolongara cortaría o eixe x no 5. Pero esta recta só se dibuixa para os x maiores que 4 no meu último tramo de paseo. Eu estou aquí, e no momento no que piso o 4 aínda estou na parábola, pero en canto avance un pouquiño do 4 xa pasa a ser a recta. Por iso, encima da parábola hai unha bola rechea e encima da recta hai unha bola baleira. Quere decir que a imaxe do 4 non está na bola baleira, a imaxe do 4 está na bola rechea. Así que a imaxe do 4 é 3, non é 1. Pero a partir do 4, tiro do 1 para adiante. E dibuixándoseme esta recta de aquí, unha recta con pendente negativa menos 1, que cortaría o eixe x no 5, aínda que non pasa polo 5, vale? Doulle dous valores á recta e dibuixo. Ben, exercicios. Primeiro, tedes que saber se vos dan unha función definida a anacos como esta, tedes que saber representala. Este sería o primeiro traballo. É o que vou a facer hoxe. O vídeo de hoxe consiste en que eu vou representar esta función. E vos levades de deberes representar esta. Si vos dades conta, os anacos que vos pido que representedes son rectas e parábolas. Concretamente, recta que sube con pendente 2, recta que baixa, parábola triste, recta horizontal. Vale? Vos para casa levades estes deberes. Parábola alegre, recta que sube con pendente 1,5, recta que sube con pendente 1,5, parábola triste, vale? Ben, entón, vou a facer eu esta e vos facedes esta na casa. Veña. Primeiro, os tramos. Se x é menor ou igual que menos 2, ou sexa, que o primeiro tramo é un paseo que eu dou desde menos infinito, nada menos, ata menos 2, hasta aquí. Mentre eu vou paseando por aquí, encima ou debaixo de min, vaiseme dibuixando unha recta. Que recta? Bueno, pois unha recta de pendente 2 que cortaría o eixe y no 4. Neste caso, esta información de que cortaría o eixe y do 4 non me importa moito porque nunca esta recta, que se me dibuxa hasta o menos 2, nunca chega a x igual a 0, polo tanto nunca chega a cortar o eixe y, de acordo? Entón tampouco me teño que liar moito con iso. Ben, que teño que facer? Cales son as instruccións xenéricas? Vale, como sei que é unha recta, pois doulle valores. O primeiro tramo, doulle valores, x, y. Que valores lle dou? Bueno, valores evidentemente para x menores que menos 2. Por exemplo, que vos parece? Pois vou lle dar o menos 4. É sempre moi importante que lle deamos o valor do extremo do anaco. Tanto a esta fórmula como a esta hai que darlle o menos 2. Tanto a esta como a esta hai que darlle o 0. Tanto a esta como a esta hai que darlle o 2. Nun caso pintarei a bola rechea se hai igual, en outro caso pintarei a bola baleira se non hai igual, se é directamente maior. De acordo? Entón, neste caso, bueno, vou a darlle o menos 4 e o menos 2. Dando dous valores de x cos seus correspondentes is, podo pintar con bastante precisión a miña recta, de acordo? E tería completado o primeiro anaco. Imos alá. Si x vale menos 4, 2 por menos 4, menos 8. Menos 8 máis 4, menos 4. Así que esta recta pasa polo menos 4, menos 4. Pasa por aquí. Ben. E se x vale menos 2? 2 por menos 2? Menos 4 máis 4, 0. Vedes que o único que estou facendo é collendo o valor de x, metendo no sitio do x e facendo esta fórmula, a fórmula da recta. Vale, e dame 0. Bola, baleira ou rechea? Rechea, porque está aquí o igual. Bola rechea. Ben, entón, a miña función no primeiro anaco ten esta forma. Ben, subindo, o sea, se eu vou facendo o meu paseo, paseando polo eixe x, onde está a función cando estou aquí? Alá baixo. E a medida que vou andando, a función sube, de tal maneira que cando eu piso o x igual a menos 2, a función, bumba, xusto está nos meus pés. De acordo? Ben, agora vamos a dar o segundo paseo, o segundo anaco. O segundo anaco é entre x igual a menos 2 e x igual a 0. É un anaco que eu vou a pintar en vermello para diferenciar, vale? Neste anaco vermello, hasta chegar aquí,
que vai a pasar? Vaiseme dibuixar outra función distinta. A función é a mesma, perdón. A función é f, sempre a función f. Só que entre menos 2 e 0, a función f ten outra fórmula distinta. Que fórmula ten? Esta. F de x igual a menos x. Ben, como vos dixen que sempre derades os extremos, debedes dar o menos 2 e o 0. Como sei que esta función é unha recta, porque é unha recta dependente, acordadevos, pendente é o número que acompaña x, neste caso pendente, menos 1. E cortaría o eixe y donde? No valor de n, que neste caso é 0, porque sería como menos x máis 0, a fórmula, vale? Entonces, é unha recta que ten pendente menos 1 e que vai a cortar o eixe y no 0, polo tanto vai pasar por aquí. E aí que vamos a pintar unha bola rechea ou baleira? Bola rechea, porque ten o igual no 0. Recoméndovos que para este anaco lle deades valores nos extremos. Como é unha recta e abonda con dous valores, pois vou a coller os dous extremos, porque os extremos sempre os hai que valorar. Menos 2 e 0. A imaxe do menos 2 a través da recta, e diredes, pero se no menos 2 aínda estou na outra recta, na que pintei de azul, non estou na vermella. Vale, pero no menos 2 é onde teño que pintar a bola aberta, porque a partir do menos 2, por exemplo, no menos 1,99, xa vou a estar nesta fórmula. Por lo tanto, teño que saber que pasaría se chegara a menos 2, aínda que eu teña que pintar cunha bola aberta. Vale, entonces, f de menos 2, mirase arriba, pero eu teño que saber esta recta, onde está no menos 2? Vale, pois sustituo xa por menos 2 e me queda menos 2, que vale 2. Así que sería aquí. Pero aí pinto unha bola aberta. Menos 2, 2, vale? A imaxe no 0 sería menos 0, que vale 0. Vale? Xa dei dous valores para esta función que estou pintando en vermello e o valor este pinteino con bola aberta, con bola baleira. Por qué? Porque a bola rechea no menos 2 está abaixo, está na outra función. A idea é esta, cando eu piso o menos 2, a función está abaixo, pero a partir que empezo a andar do menos 2 hacia a dereita, xa teño que ir mirando para arriba. Así que se eu estou aquí, teño que mirar para arriba. Se estou aquí, teño que mirar para arriba. E xusto no menos 2 teño a función nos meus pés. Vale, bueno, veña, seguimos avanzando. Veño camiñando, a función ven baixando, e cando eu piso no 0, a función teño encima dos meus pés. Vale, que pasa se dou un pasiño do 0 para diante? Bueno, pois volvo a pintar en azul. Agora, se dou un pasiño do 0 para diante, estou nunha, que é isto? Xa o sabedes, é unha parábola. Como? Por qué? Porque ten x cuadrado, só por iso. E que é triste ou alegre? Pois depende do número que acompaña x cuadrado. Neste caso, como é negativo, triste, é unha parábola triste, ou unha tristura. Ben, é unha tristura que se me vai pintar aquí, pero non sei se aquí se me pinta parte da rama da parábola ou se me pinta onde está o vértice. Para iso, teño que recordar que como é unha parábola, para representala, teño que facer o que facía nas parábolas. Primeiro, o vértice. O vértice era menos b partido por 2a. Neste caso, b vale 0. E, polo tanto, o vértice está no 0. E o 0 que xusto polos pelos, porque vai haber unha bola rechea aí, pero polos pelos o vértice me cadra á vista. Vale, o vértice estaría no 0, que hai que sustituir 0, metelo aquí na fórmula e dame 4. 0 ao cuadrado máis 4. Vale. E como esta parábola vai hasta o 2, pois doulle tamén o valor 2. Menos 2 ao cuadrado son 4. Menos 4 máis 4, 0. Así que 0, 4, vale? E aquí pinto unha bola aberta. Fixadevos, unha bola aberta, por qué? Porque para x igual a 0 non estou na parábola, para x igual a 0 estou na recta anterior, pero no momento en que avance do 0 a 0,001 xa vou estar na parábola, por eso necesito saber hacia onde vai a parábola para x igual a 0 e vai a 4, vale. E para x igual a 2, a parábola chega ao 0. E onde tiña o vértice a parábola? No 0, 4. Por lo tanto, non só este é un pase por aquí, sino que teño que pintar un cazoliño triste aí. Pola esquerda non hai parábola, porque é a partir do 0 que hai parábola. Ben, entón a parábola realmente fai así. Vale. E no 2, que pinto? Un círculo baleiro ou un círculo recheo? Bueno, pois como aquí pon menor que 2, teño que pintar un círculo baleiro, de acordo? Non recheo. Vale, e que pasa a partir do 2? Bueno, sigo o meu paseiño,
E que pasa? Dibúxaseme unha parábola que ven caendo, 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 e que cando eu piso cero desaparece a parábola. E que aparece? Unha recta constante igual a menos 3, desde aquí. Bola rechea na recta, porque cando eu piso 2 estou na recta, e daqui continuo na recta hasta o infinito. Así que eu sigo camiñando por aquí, sigo camiñando, pero a función sempre está ali abaixo. Constantemente está debaixo dos meus pés, 3 unidades por debaixo dos meus pés, está a función comportándose como unha recta que continúa así hasta o infinito. Entendido entón, fixen 4 tramos. Primeiro tramo, recta que subía, xa o vía eu. Segundo tramo, recta que baixaba, xa o vía eu. Terceiro tramo, parábola que baixaba, xa o vía eu. E cuarto tramo, recta horizontal. Vale? Ben, da mesma maneira, por favor, agora, estes son os deberes que tedes vos para o próximo día de clase. Nestes deberes, tedes vos que dar conta que este é unha parábola alegre, recta que sube, e parábola triste. E tedes que, dándolle simplemente dous valores á recta, que serían os extremos dos anacos, fixándonos en si poño bola baleira ou bola rechea, que isto é moi importante. Se tengo igual, rechea. Se non tengo igual, baleira. Vale? Porque para cada punto só pode haber unha imaxe. Exemplo, aquí, para x igual a 0, onde miro a imaxe? Abaixo, que está rechea. Para x igual a menos 2, abaixo, que está rechea. Para x igual a 2, no que está rechea, nunca no que está baleira. Vale? Bueno, pois seguindo estas instruccións, por favor, facédeme esta función a anacos. Veña, adiante, ánimo.